4, para conmemorar a morte de Gandhi, celébrase cada 30 de xaneiro o Día Escolar da Non Violencia e da Paz, que a UNESCO recoñeceu en 1993. Dado que neste curso, o 30 de xaneiro foi sábado, o noso instituto celebra hoxe. Imos comezar cos poemas escritos por alumnado da ESO. Seguiremos logo cunha reflexión persoal sobre o Día da Paz asinada por alumno Xoán González e a continuación Miguel Ángel Míguez, de segundo de PCPI de Comercio, interpretará un rap e remataremos ca canción de We Are The World, interpretada por todos. Comezamos, pois, co poema escrito por Sara Noriega, Imposible un mundo de paz. Imposible un mundo de paz cuando tenemos guerras interiores donde también nos sentimos inferiores. Nos sentimos enfadados, manipulados, maltratados, demasiado etiquetados, discusiones todo el rato, gente bombardeando, palomas blancas pudriéndose en cualquier cuneta, muertas. Libertad de opresión en las calles, niños muriéndose de hambre, familias llorando sin defender sus ideales, guerras inacabables, mentes en jaulas encerradas, pidiendo socorro para ser liberadas, clase media inexistente, pocos quedamos decentes, oprimidos contra opresores, contradicciones, racismo invadiendo ciudades, machismo, sexismo y egoísmo moviendo masas inexplicables, cánones de belleza erróneos y medios de comunicación distorsionando tu propia visión, intentando concienciar a jóvenes y adolescentes diciendo que el problema solo es existente en nuestras mentes, arte urbano condenado, curas y políticos cobardes haciendo barbaridades, muchas atrocidades, idas, venidas y pocas salidas, poetas infravalorados, pocos valores inculcados, intentando liberarnos de las cadenas que nos atan al Estado. A xente escapa das guerras para buscar unha nova vida. Non quere a loita, nin quere a fusida. Un vélido barco da vella no ceo che vou pintar. Con todas as súas cores eu quero te alegrar. Verde, verde de esperanza e o vermello da paixón. Deixa toda esa inquedanza, pon a paz no corazón. Pensa a ti que aí estás, nunca debes esquecer que a desexada paz tan só nun sorriso tes. Que pasa coa terra? Que estamos a destruir. Non hai paz, só hai guerra, e todos queren fuxir. Aquel neno choraba para volver ao seu país, porque seu pai sangraba e el quere estar feliz. Este é un poema da miña compañeira Paula. Non quero máis guerras, non quero máis prantos, non quero máis armas que fagan máis dano. A paz é un indicio, a paz é un sinal, é algo necesario e ben fundamental. Xuntemos as nosas mans, cabelemos no que é mellor, deixemos xa as armas, non esquezamos o amor. As letras da paz. Quero un pé, para parar, esas guerras que nos fan chorar. Quero un A, para abrazar, ese amor que ti podes dar. Quero un Z, para zapatear, esas persoas que te queren magoar. O neno paz reclama, con él trae un programa, un mundo sen dor e sen drama. O neno paz entregou por todo o que el amou. Imagínate un mundo cheo de moitos amores. Iso é o que eu quero, pois non desexo que chores. A tristura que eu teño ven de tantos horrores. Abráñome coas noticias e mudo balas por flores. Eses nenos preguntan o porqué das súas dores. Non entenden que pasa na cruel guerra dos maiores. Só os quero dicir, tornade tristura por cores. Un bonito océano con ondas de sal, un bonito océano con ondas no mar. Van e veñen os soños pero non deixan de alumar.
Van e veñen os ollos con esperanza de quedar. Mundo en paz, paz, paz de espíritu, paz de corazón, paz, paz de mente, paz interior, paz, non posúo, non cobizo, non desexo, paz, non envexo, non compito, non pelexo, paz, paz en ti, paz en min, paz en todos, paz, paz na terra, no ceo, no cosmos, paz, un a un, todos xuntos en manada, dende a nosa humanidade abandonada, cambiemos o mundo, paz. Por que pelexar e non axudar? Non é mellor rir, cantar e vivir? Branco, amarelo ou vermello, todo isto é moi sinxelo. Con aloumiño ou caricia, todos nos enchemos de ledicia. Choven gotas bellas, bellas gotas de dor, tantas todas elas, tantas con pouco amor. Esa chuvia bella vai a nova a cambiar, porque acabou a guerra e toca soñar. As novas pombas brancas levan cartas de amor a esas casas albas cheas de paixón. Vela aí as cousas boas que dá o doce soñar, con amor e pombas un mundo novo inventar. Paz non é a mellor palabra para agarrar os 4 ventos e amosarlles a mensaxe a todo o universo. Vexo un mundo angustiado, no que a fame predomina, no que o home maltratado, onde queira que camiña. Vivimos nun inferno eterno, do cal non se pode escapar. Fartos de tanto odio, cansos de tanto esperar. Oxalá o mundo desperte, oxalá floreza amor, oxalá de nos afastemos, valeiro de desolación. Que é a paz? É comprensión e verdade. Por que todos falan da paz? Porque é felicidade. Porque é o camiño cara a liberdade. Sentir, actuar e pensar son os procesos da paz. A paz é frágil, fermosa, mais non vale de nada se a temos encerrada nunha caixa pechada. Para cargarnos de razón, fagamos que saia ao exterior. A paz é un libro infinito, con moitas ollas de sonos, de tranquilidade, de ausencia de guerra ou violencia, coa que todos nos unimos citando poemas, sensacións positivas, recordos, desexos, sentimentos non egoístas, amor, pero nunca conseguimos o que amamos, o que realmente queremos que aconteza. Unha paz social, universal, coa que todos dámonos a man, acendemos as luces, os nosos ollos brillan de delicia, os nosos oídos escoitan a fermosa melodía e as verbas sempre brincando polos nosos beizos. Pero eso parece non ocorrer cando chegará o día. Dicía Eduardo Galeano que vivimos na época do envase. Personalmente, creo que vivimos na era da inmoralidade. Os bancos presumen de fomentar a integración social e compiten entre eles por ser os máis solidarios, mentras perpetúan o crime da especulación e deixan na rúa, sen teito, os nosos irmáns e as nosas irmás. A dereita máis rancia enorgullécese de agravar as diferencias sociais entre ricos e pobres, e ningún tribunal xogará os crimes contra o noso progreso. As mesmas televisións que alentan invasións contra os países pobres escandalizan se sacan titulares levándose as mans á cabeza polos dores que xera a guerra. E así un senfín de rituais, cada un máis repugnante co anterior. Bastará con que un só cidadán francés sexa asesinado para que durante un mes apareza por todas partes unha bandeira cun laciño negro, para que a xente escriba estupideces en internet ou para que o himno da Francia se converta no de toda Europa. Pero a máxima mención que terán os mortos en África e Oriente será medio minuto nos telexornais ou 4 liñas nun periódico, e ninguén clamará venganza por eles en nome da democracia. Vexo unha foto dunha nai libia chorando polo seu fillo afogado no Mediterráneo e pregúntome onde están esas intervencións en nome dos dereitos humanos que os xenocidas occidentais prometían. Vexo un informe que di que no Estado español hai 14 millóns de persoas en risco de exclusión social e pregúntome onde está a paz que esas ratas din que temos. Nesta cárcere que algúns chaman España, 20 persoas acumulan tanta riqueza como os 14 millóns máis pobres. Unha muller cobra un 20% menos de media que un home polo mismo traballo.
Cada día son desafiuzadas 180 familias e máis de medio de millón de galegas e galegos tiveron que emigrar desde 2008. É lóxico que eles nos falen dunha realidade pacífica, de recuperación, de crecemento, pois esas cucarachas non teñen nin ética nin saben o que significa a palabra moral. Por iso, poden soltar pola boca calquera patraña sen notar como se lles pudre o alma. E o triste non é que eles o fagan, porque é lóxico que así digan. O triste é que o pobo cree as súas milongas e se empeña en ver unha realidade que non é tal. Basta xa de aceptar como normal esa hipocresía burguesa de dicir que vivimos nun país pacífico. Basta xa de creer os contos que a televisión nos vomita e de buscar inimigos imaginarios. Porque quen nos priva da paz, quen nos priva da xustiza social, non son os refuxiados, nin son os cataláns, nin é Venezuela, nin é ningunha desas patrañas que os medios de manipulación ao servicio capital se inventan. O inimigo non leva burca, nin harapos, nin unha bandeira diferente. O inimigo leva corbata. A súa patria e o diñeiro e a súa riqueza depende de privar dela os braceiros deste sistema esclavista. En a conmemoración dun día como este, eu quixera recordar que querer a paz significa declararse inimigo dos que privan as persoas dela. Implica ser solidario e non lavarse a conciencia dando limosnas a bancos ou a ONGs que non fan máis que por parches a unha situación tráxica que non ten límites. A solidaridade implica comprensión e respeto mutuo e é fermosa porque se exerce de forma horizontal e recíproca. Así que esos hipócritas que reivindican a paz mentras se lucran coas injustizas poden quedarse coa súa caridade cristiana. Nós non imos aceptar donativos de quen nos limita ou nos priva de ter unha vida digna, porque a súa paz é a nosa miseria e a nosa paz é a xustiza que eles non están dispostos a darnos. Miguel íbanos cantar un rap, pero debido a un problema da música, pois non se pode facer. Entón imos que a canción de We Are The World, interpretada por todos. Hola. Bueno, vamos a intentar cantar esto porque a música é algo que nos une, nos fai máis felices, nos fai máis humanos, e a canción que leximos este ano para celebrar o Día da Paz é unha canción en inglés, hai algunhas copias por aí. Creo que vos unades, os que sepades, no retrouso, no estribillo, pero temos a dous solistas que van a facer un esforzo moi grande que va a cantar por primeira vez aquí diante nosa, que son Lucas e Yasmín. Un aplauso para eles, por favor. Vale, temos na guitarra a Diego, tamén? Diego. Luis e Dani, por favor. E a Hugo no baixo, e temos un batería extraordinario que está José, que va a entrar.
Bueno, ya no. Al final, no, ya está. Tenían que acercarse quizá más al micrófono, ¿no? Tienen buenas voces.